Polo Concello de Vimianzo, co apoio do Soneira Sociedade Deportiva, do Club Deportivo Baíñas, é que desperten as conciencias da xente, dos cidadáns, de papás, de mamás, de avós, de aboas, de familias, particularmente no deporte base. O 99% polar, os deportes colectivos, balonmán, baloncesto, isto é, aqueles deportes onde hai unha bancada e onde hai moita frustración. É un problema da sociedade porque realmente cando neste escenario hai unha obra de teatro, seguramente a ningún dos que estades aquí se lle ocurre insultar a un actor ou unha actriz. Ou aquí pode actuar a Filarmónica de Galicia e ten un violinista de Senegal e ninguén lle chama negro de merda. É curioso, só pasan estas cousas no deporte, particularmente no fútbol. O fútbol leva todas as lavazadas, todos os golpes, porque o fútbol é o máis mediático, porque xogan 11 no terreo de xogo, porque hai suplentes e evidentemente hai que multiplicar por 2 atendendo a papás e a mamás. Moi importante, pretendemos que aparte de escoitar as voces que hoxe nos acompañan, que vamos a presentar de contado, tamén nos gustaría contar coa opinión da xente anónima, a xente que está relacionada como pais, como nais, como adestradores, como orientadores co mundo do fútbol. Saber tamén, coñecer tamén as vosas inquedanzas, os vosos puntos de vista e tamén as vosas fórmulas para acabar con este problema. Trataremos de estar con todos vos durante 1 hora e cuarto aproximadamente. Insisto, isto non é só para os que van a estar aquí sentados, isto é para vos e vos tedes tamén que ser protagonistas. Temos unha alineación que non está mal para gañar todos os títulos. Presentamos a Manuel Pablo. Manuel Pablo, titular por agora Vimianzo, segundo xogador con máis partidos en Estado Deportivo, adestrador do Fabril, vai xogar a fase de ascenso para ascender a primeira federación, queda de xogar co Laredo e co Torrelavega. Manuel Pablo está en Vimianzo por amor de toda a vida, ele de manifestación tardía, por amor de toda a vida, Miguel Figueira, Vimiancense Pro, é xogador profesional, adestrador do equipo de división de honra do Deportivo, vai ser campeón de Liga probablemente. Acompáñanos Antonio Rial Boubeta, profesor da Universidade de Santiago de Compostela, Facultade de Psicología, investigador, estudioso e futbolista, moitos traballos feitos sobre o comportamento dos máis cativos, dos adolescentes, co mundo das drogas e tamén co mundo das pantallas. Silvia Cancela, delegada federativa de Santiago, a primeira muller candidata a morte en nuestra Federación Galega de Fútbol. Uxío de Pena, abogado e futbolista. Un exemplo de que se pode misturar o fútbol profesional cos estudos. E, ademais, o director xeral do Club Deportivo Arenteiro, que nestes momentos é unha institución con orden, con rigor e está sendo, ademais, un fermoso exemplo para o fútbol galego. E, por último, é de Vimianzo. Dixéronme que é multidisciplinar. Campaneiro, sacristán, árbitro en excedencia, Cristian Sendón. Cristian Sendón é árbitro, a semana pasada de primeira económica, díxome que era como nas empresas, pides un ano de excedencia, volves a colexiar, o ano que ven, volve. Si pasas probas físicas. Eles son a alineación para falar deste tema tan delicado, tema moi serio, violencia do deporte. Esta é unha xornada de sensibilización. Antes de nada queremos que lle saúde Sergio Millones, señor concelleiro de Deportes de Vimianzo.
boa tarde a todos e a todas. En primeiro lugar, quero agradecer a presencia das persoas que van intervir nesta xornada. Manuel Pablo García, Miguel Figueira, Antonio Rial, Cristian Sendón, Uxío da Pena, Silvia Cancela, Aterio Carrera. Grazas tamén ao Soneira Oveiras por prestarse a colaborar co Concello nesta iniciativa. E, por suposto, grazas tamén a todos e todas vós por estaros aquí. Nesta xornada toca falar dun tema tan delicado como necesario, a violencia no deporte. Vivimos nun tempo no que o deporte se converteu en parte esencial das formacións das nosas crianzas e da vida das nosas comunidades. É a escola de valores, de compañerismo, de superación e de respeto. Por iso, resulta especialmente preocupante cando no canto dese espacio de convivencia o deporte se converte nun escenario de tensión, de insultos, agresións ou actitudes que pouco ou nada teñen que ver co espírito deportivo. A violencia, se sesen entre xogadores desde os bancos, nas bancadas ou mesmo contra os árbitros, non pode ter cabida nos nosos campos, pistas nin pabillóns. E tampouco podemos mirar para outro lado cando esta violencia aparece, porque o que normalizamos repítese e o que non correximos multiplícase. Esta xornada nace coa vontade de reflexionar xuntos, de escutar voces expertas e, sobre todo, de atopar vías de solución. O problema non é dun só axente, afecta a clubes, federacións, deportistas, familias, público, administracións, e todos temos unha responsabilidade compartida. Por iso, que queremos que esta xornada non quede só aquí, nunha xornada de boas intencións, senón que sexa o punto de partida dun compromiso real, que cada clube, cada adestrador, cada familia, cada xogador e xogadora e tamén a federación poidan marchar de aquí coa vontade de actuar, de previr, de formar e transformar. Oxalá que desta xornada saia algo proveitoso, oxalá que non sexa só un debate, senón o inicio dun camiño conxunto para facer do deporte un espacio máis limpo, máis xusto e máis seguro para todos e todas. Tamén quería agradecer, por suposto, a todos, aos máis pequenos, que ao final son un poquinho máis afectados porque vemos como cada día nos campos de fútbol os pais, árbitros, bueno, sí que lle toca un poquinho máis de cerca. Moitas grazas e que teñades unha excelente xornada. Al mínimo contacto, revuélvete. Intenta forzar la tarjeta siempre. Quiero ver concentrado, que no te la juegas. Mira, si haces lo que te digo, en unos años será una estrella. ¿Qué significa eso, hijo? Si fuera yo el entrenador, ganaríamos siempre. El tuyo no tiene ni idea. Tú hazme caso. Seguro que ganamos. Dile a eso, que te pase siempre el balón, que tú eres el mejor de todo el equipo. Está bien, muy malo, hombre. Tú tienes más calidad que él. ¿Dónde vamos a parar? Tú no te preocupes. Ya hablaré yo con tu entrenador para que lo entiendas. ¿Tú quieres ser como Ico? ¿Quieres ser como Ico? Pues juega igual que él. No hagas el tonto en el campo, Javi. Tú siempre pide el balón, que ya sabemos que hay mucho chupón en el equipo. Y si se te acercan por detrás del área, tírate, que muchas veces el árbitro pica. Tienes que salir al campo a comerte el punto. Tú pégate y tira. Y ya verás cómo viene el gol. Tú no eres igual que el resto, tú eres un galardón. Por eso hoy no me puedes fallar. Mira, ahí está mi Javi, ahí está. Hoy tienes que liarme en el campo, Javi. Y hazme caso a todo lo que te he dicho. Probablemente tu hijo no será Messi en el campo, pero sí podría serlo en la vida. No se lo impidas. Entrale, que se te va. Eso es, muy bien. Ahí, así, coño.
te cojas, se me cago en la leche que te han dado. Árbitro, ciego, que estás ciego, cabrón, que me estás haciendo polvo a mi niño. Javi, no, protéstale al árbitro, coño, pues protéstale, que está haciendo lo que le sale de los cojones. Papá, déjame jugar. Lo que acaban de escoitar seguramente resultamos moi familiar. Isto sucede en todas partes. Esta é unha iniciativa do Concello de Málaga que queríamos traer para simbolizar lo que queremos falar e de como son os comportamentos. E poñémonos en marcha. Que está pasando, Miguel? Que está pasando? Bueno, a ver, penso que o mundo do deporte, ao final, e o mundo do fútbol é un fiel reflexo do que acontece na sociedade, ¿no? Creo que estamos levando o noso discurso ou a nosa sociedade hacia extremos e creo que eso nunca é positivo, nunca é bo, ¿no? Ter que falar de que cada ano hai que concienciar a todo o mundo do que o que opina ao contrario ten un argumento, que temos que empatizar co que pensa o adversario, que temos que entender que no mundo do deporte hai ganadores e hai perdedores, pero hai deportistas por encima de todo, ¿no? Entonces, bueno, creo que un cómputo global como son as redes sociales, os medios de comunicación que todos os días nos bombardean con historias negativas, creo que todo esto será un caldo de cultivo negativo, ¿no? Antes comentábamos aí fora, a Costa fai moitos anos, cando empezaba a xogar a fútbol, era complicado ir a xogar a calquer campo por aquí, porque a xente era moi impetuosa, moi agresiva. Por certo, eso foi cambiando e iso creo que é cuestión de educación, ¿no? Creo que debemos de seguir educando aos nosos fillos, debemos de seguir educando aos pais dos nosos fillos dos nos clubes antes de empezar cada temporada. Probablemente habrá que ter reunións cos pais para explicarles o que se pretende e o que non se pretende, e a partir de aí despois creo que é importante tamén sancionar, ¿no? Pero sancionar de maneira dura e de maneira educativa. Logo falamos das fórmulas para acabar con todo isto. Evidentemente son casos illados. O que sucede é que estes casos illados no mundo do fútbol base, esas broncas que leemos e vemos, escuitamos de vez en cando despois dunha fin de semana, vanse perpetuando no tempo. Que está pasando, Silvia Cancela? Boas tardes a todos e a todas. Pois non sei o que realmente está pasando. Antes falábamos con Manu, co delegado de árbitros de aquí da Costa, e con Manolo Corredoira, que está aquí comigo. De verdad que eu levo moitos anos no fútbol, todos me conocen, eu estuve 20 anos nos Sallas, levo 7 anos como directiva na federación, e podo decir que é a temporada máis convulsa, por decirlo de alguna maneira, que estamos vivindo dentro da federación. Quero dicir, desde o fútbol base hasta o fútbol de verano, porque non nos olvidemos que ao final os veteranos e os aficionados son a imaxe dos nosos rapaces. Entonces eso, como ben decía Miguel, estáse contagiando, non sei que está pasando, pero é verdad que todos os fins de semana o fútbol é o deporte rei, chamémoslo así, porque somos moitos e moitas, gracias a Dios, e claro, cada vez que pasa, ao principio quedaba sen unha anécdota, está pasando a ser algo común. Eu creo que todos debemos loitar, como ben decía Miguel, é moi ben apuntado, eu creo que o imprescindible nesto é a educación. Educarnos deportivamente, pero incluso na educación que nós temos que recibir nas nosas casas, o que nos transmitimos aos nosos rapaces. Non pode ser que o fútbol 8, pois en categorías que todos conocedes e todos sois aquí de fútbol, en prebenxamíns, pois nos esteamos peleando unha liga e nos esteamos por rival, pois dicindo de todo, non é normal. Manuel Pablo, por que está pasando? Cales son os factores que desencadean e producen esta violencia
desorbitada. Bueno, porque yo creo que todo se magnifica más, todo es más visible, todo va más al extremo y también la sociedad todo va mucho más rápido. Lo mismo que decíamos de la educación también pasa en los colegios, ¿no? Que todo, ahora no nos sorprendemos por muchas cosas de la educación que también pasa en los colegios y bueno, como decimos, el fútbol era ya un deporte donde esto estaba muy metido, pero ahora es lo que digo, ¿no? Con edades tan tempranas también todo es mucho más, todos quieren ver más rápido, hasta en ese sentido los padres, la educación, los entrenadores, como que todo se ha cortado la edad para que parezca que hay que llegar cuanto antes, ¿no? En esa velocidad que queremos darle, pues no se entiende y la frustración pues cada vez es mayor, ¿no? Es todo un extremo, o vale o no vale, no hay términos medios ni en edades tan tempranas como esta, que lo que dice ella, yo no conozco, pero si en fútbol lucho pasan estas cosas, las cosas pintan muy mal. Xeo? Pois un pouco máis do mesmo. Todo dito por Miguel, Silvia e Manuel Pablo coincido perfectamente. A educación é o pilar base de calquer herramienta dentro do deporte e sobre todo que vemos os que estamos dende fora e non xogando a día de hoxe o perigoso que se está a convertir en normalizar toda a falta de respeto a pérdida desa educación. As ferramentas que se poñen para que previr estos acontecementos, este orixe da violencia, son correctos, o que non é correcto como se executa. Al final, normalizar ver a Guardia Civil nos campos de fútbol, que acontezan moitísimos comportamentos de violencia e que a Guardia Civil non faga nada, non actúe. Normalizar eso é un grave perigo dentro do deporte e sobre todo que hai máis sectores dentro do deporte que se ven moito máis afectados por. Cristian é árbitro, Cristian Sendón, que é de Vimianzo, é árbitro, un árbitro, hai moitos árbitros aquí na sala, é o destino perfecto, seguramente o vivirías xa desde que adestravas vixías partidos de nenos ata a primeira autonómica. Habrá alguna diferencia, pero seguramente preocupante está no fútbol de formación. Sí, a verdad que se ve un cambio bastante drástico quizás esta categoría de, atrevo a decir, de quizá cadetes, non? Donde os pais teñen como esa obligación tamén como de levar os nenos, entonces tamén teñen esa obligación de estar nos campos, non? Sinten os nenos, como decía ao final do vídeo, papá, eu só quero xogar. A veces ti vas a arbitrar partidos de fútbol e incluso os nenos che din, oye, Arbi, fixenlle falta. Ti non apitas e eles mismos che din, oye, fixenlle falta. Ou toquei na cama, non? Eles mismos xa arbitranse eles solos, non facía falta árbitro, non? E moitas veces son os pais desde fora que complican todo, non? Intentando ver Iscos e Messis, donde na historia só saliu un Messi e só saliu un Isco. Entón é normal que cada un mire polo seu fillo, porque se cría un fillo tamén miraría por ele, que xa o mellor e todo, pero tamén hai que entender que os nenos son esponxas e aprenden todo o que ven desde seus pais, non desde a casa. Entón, sí que habría que encontrar esos certos comportamentos dentro do campo de fútbol. A verdade é que a medida que suben as categorías, como a faceta dos pais vai indo a menos, porque xa empezan a ter carné, os avales empezan a ser independientes, non? Entón, os pais como que eles sinten cando se lle pasan maiores os fillos, xa verán que os fillos escapan da casa, non? Entón, no fútbol tamén son independientes, van eles solos aos campos, e xa empeza eso, un tema da pubertad, de quero destacar entre o equipo, ti non vales pa nada, eu son perfecto, ti non. Sí, pero creo que é un problema desde pequenos, non? Eu creo que dependendo de cal é, de como te críes tú, pode ser no futuro. E indo para máis arriba, a verdade é que arbitrando é moito máis fácil. A medida que suben as categorías, os partidos moito máis fáciles del VAR, porque a xente xa se dá conta que leva moitos anos jugando fútbol, o árbitro non é perfecto, e a verdade que sí que se nota ese salto de categoría.
Antonio Rial da Universidade de Santiago é psicólogo en esencia, ten estudado o comportamento da mocidade na súa relación coas drogas, coas pantallas, cos xogos. Que ten estudado Antonio Rial do fútbol base e dos comportamentos de futbolistas e de pais? Que está pasando, Antonio? Antes de nada, muchas gracias ao Concello por esta iniciativa e a todos que estáis aquí. Agradecemos que veñades. Isto foi increchendo. Estamos por Miguel, Manuel Pablo, Silvia, Luxío e Cristian, ¿no? E máis ou menos todos na mesma leña. Eu podo falar despois un pouquinho como experto, investigador, psicólogo, pero sobre todo tamén como pai, como deportista, como cidadán. E o que vin desde dicindo todo é que, bueno, o deporte ten un valor como axente de socialización espectacular, absolutamente, e de construcción de personas. Temos que plantexarnos o deporte de base cal é o modelo que temos que ter. Non ten por que haber gañadores nin perdedores. Ao longo da vida pode haber, en distintos momentos, en distintas facetas, gañadores. Entón se empezou a discrepar entre quemillas e empezaremos a dialogar e a discutir e a construir. Temos que pensar cal é, se realmente o que queremos potenciar ese factor de socialización, de construcción de personas que saiban convivir, que teñan bons valores, que sean boas parellas, bons pais no futuro, bons cidadáns e que respeten, pois probablemente teñamos que dar unha volta. E teñamos que dar unha volta dentro da comunidade, dentro das federacións, dentro dos clubes, e sobre todo no fútbol, porque sigue sendo o principal deporte, e é o gran ecosistema onde se proxectan, porque son esponjas, e dirán, ti eres árbitro, non sei, seguramente non estás psicología, sí, pero estás falando como un psicólogo, un educador, porque estás en contacto directo, a pé de campo, nunca mellor dito, e ves realmente todo isto, e vais xermolando, e que tipo de personas vais xermolando. Por tanto, eu partindo desta base e de ser un pai e ser un mal futbolista que xoguei en terceira división, fui baixante preferente, primeira regional, segunda regional xa o deixei, o vivín a violencia, como estábamos con Terio, que somos casi da mesma quinta, xogamos incluso no fútbol universitario xuntos, nos conocía a mi madriña, había piques, verdad, Terio, bueno, pero despois xoguei como veterano, el fútbol veterano. Eu pensei que nunca pasei en medio dun campo de fútbol antes que chega veterano. E xa non vos digo aquí xogando cos allas, cuidadito. Pero despois, é de aí que ainda teño un cativo de 6 anos. Teño unha nena de 20 e pico, outra de 3 anos, e me saliu que lle gusta o fútbol. Guau! Do Celta, hombre. Pero vexo 6 anos, o que estou vendo dende a grada, o que estou vendo nos adestradores cara aos árbitros, os pais cara aos outros rapazes, outros digo a outros pais, isto non dou prendo. Por tanto, non creo, e me preocupa que sea algo excepcional que sale nos medios, porque o caldo de cultivo que estou vendo, con pai, non me deixa tranquilo. E a partir de aí, desa primeira, bueno, desa primeiro lanzamento, desta primeira falta que sacamos o libre directo, segundo, quero felicitarvos por meter a vosos fillos no deporte. Porque o deporte, dende os gregos, o xogo e o deporte en particular é a mellor ferramenta de construcción do ser humano, de socialización, de facer persoas e de ser, ademais, de apostar pola saúde física e mental dos nosos fillos. É dicir, fai un par de anos fixemos un macroestudio con 50.000 rapaces, o ano pasado con 10.000 rapaces de Galicia, con Fundación Barrié, porque preocupa, por exemplo, os rapaces que fan deporte e deporte federado, e incluso fútbol, que non é o mellor exemplo, comen mellor, o sea, a súa dieta é mellor, durme mellor, a súa higiene de sono. Fijademos que na infancia e na adolescencia hai que dormir a 11 dí, porque iso ten unhas repercusións a nivel do desenvolvemento do cerebro, do neurodesenvolvemento, a nivel cognitivo, é dicir, que se teñen problemas con a mala higiene de sono, de iniciación, de conciliación, durmen mellor se fan deporte, que sí, durme todo o noite, sí ou non? Despois, temas de sobrepeso e obesidade, a mitad. Temas de aceptación da imaxe corporal, moitísimo mellor. Temas de autoestima, é que o mellor motor, constructor da autoestima dun rapaz, lembrades cando xogabades o fútbol con 5, 6, 7 anos, que lembrades cousas que realmente vos dañaban a autoestima. É dicir, para construir unha boa persona que saiba convivir, ten que ter unha boa autoestima. Unha autoestima realista, non creer, é dicir, pois efectivamente, perdonad a expresión, si é o que mete todos os goles e xogamos 4 partes de 10 minutos en pre-benjamines, pois todo o mundo ten que chupar marqueta, é dicir, faslle un flaco favor se esa persona, porque é o mellor e temos que ganar por arriba de todo, non sale ningún minuto, e así partido a partido. E depois sempre hai aquel cativo pequeniño, que é o meu,
que en diciembre de primeiro ano, que xoga 2 minutiños de cada parte, e aí por ali non toca o balón, bueno, venga, sigue. E tens que traballar para que iso non mina a súa autoestima. A autoestima é, digamos, a base da saúde mental das persoas. E os rapaces que fan deporte e o fan nunha contorna donde hai un club que ten realmente os principios, os valores e sabe de onde ven e a onde quere chegar e que quere acadar, eses rapaces teñen mellor autoestima, non se creen en gatos, que son tigres, ni tigres, que son gatos, e despois teñen menores niveles de depresión, menores niveles de ansiedade, problemas de somatización. Por tanto, os beneficios son indudales. O único elemento onde non nos salía mellor o deporte que os que non fan deporte federado, no acoso escolar e na violencia. Algo está, e en particular un deporte chamado fútbol enquistado, dende hai moitos anos, que claro, que 40 anos andábamos como andábamos, verdad? E se xogábamos na Illa da Arousa que non había barco ni madriña. Acabas de falar do caldo de cultivo, lembro-vos que nesta xornada non hai unha exclusividade sobre o fútbol. Caldo de cultivo hai no na bancada de baloncesto, na bancada de balonmán. Acabas de comprobarlo como pai. Cal é o caldo de cultivo que percibes na bancada? Que tipo de comportamentos se perciben? E por que factores apreciamos? O mesmo que decía, sin ser, entre comillas, experto, pero un tipo razonable que vive a carón dos rapaces, que decía Cristian, é dicir, os valores que temos na política, nos medios de comunicación e na sociedade do conxunto, se, digamos, se concentran nun ecosistema perfecto onde medra todo eso, e, digamos, se nutre moito mellor e se propaga moito mellor. E, como decía antes tamén, todo o que se ve, o que un adolescente ve, habitualmente tende a normalizarlo e a multiplicarlo. Por tanto, se na bancada hai violencia, e hai violencia, non tanto física, pero verbal e psicológica brutal, sin precedentes, diría yo. Por eso digo que... E paradóxicamente non hai estudios. Que pasa, Miguel? Que a xente, as familias chegan cabreadas aos campos? Iso é probable, digamos, de cada dos problemas, ¿no? Pero bueno, él apuntou un pouco de pasada un tema que pode ser importante, ¿no? Cando empezamos a competir, cando empezamos a dar valor ao resultado. A mellor é que nos estamos equivocando no modelo de competición que estamos plantexando para os nosos nenos, ¿no? Probablemente, ao mellor, si o Deportivo da Coruña, neste caso, que é referencia da provincia, a mellor non tuvese categorías de aleguín e de benxamín, que non se preocupase máis que de que os rapaces estivesen divertíndose, xogando, compartindo vivencias, ¿no? Porque ao final que un neno na súa casa sea introvertido, ou no colexio sea introvertido, ou ir a un vestuario, e pode valer de moito, ¿no? Simplemente con ducharse con outros compañeros e experimentar, ¿no? Pero que a mellor, partindo desa base, de non poñer unha competición hasta certa edade, simplemente acudir ao terreo de xogo... Que non é ese resultado. Efectivamente. E creo que tamén os torneos non axudan, ¿no? Creo que os torneos non axudan porque ao final acaba sendo moitos partidos acumulados, moito cansancio e ningún beneficio, ¿no? Un ganador, que se sale ganador, e outro día estuve en Carballo, no torneo que houve, e unha nai e dixo, estaba unha nai, estaba o equipo, e dixo, si perdemos este partido, nos vamos para casa. Veraron todos, bien! Digo, Que non é unha trasede. Digo, estaba chovendo e había moita xente na saída base, digo, bueno, pois ao mellor o rapaz se está dando a señal de que non quere estar aquí agobiado xogando 5 partidos en un día, non? Pois ao mellor temos que escutar. Un estrés e unha presión psicológica de menos que non está preparado o cerebro nesa edades. Quero dicir, se escoitamos máis aos nenos, ao mellor aprenderíamos moito máis de que se os nenos teñen que estar soportando o noso entrenador que levamos dentro. Os xóvenes non saberán quen era. Hai un señor que se chama Santiago Bernabéu, hai un campo de fútbol que leva o nome de Santiago Bernabéu. Nos anos 70 Bernabéu dixo aquilo de: me gustaría que mis jugadores fueran huérfanos.
Non sei se o problema está na semana, antes de que chegue a fin de semana, o xiro. Pode ser, parece moi interesante todo. Precisamente porque hoxe as familias facemos unha composición que ten que ver co turismo, non? Como preparamos esa fin de semana que non vai xogar en Carballo pola mañá, pola tarde en Campolameiro, logo vai a estar con non sei que, hai un torneo en Carballo, temos que apuntarnos, un pouco a vida acelerada, non? Sí, unha logística que prácticamente non dá tempo nin a parar, non? Xa enlazas en competición, adestramentos, multidisciplinar, moitos deportes, hai xente, rapaces que practican moitísimos deportes e vense sometidos a unha presión que nin eles mesmos queren. O que comentaba Antonio, bueno, a pesar de estar aquí no aspecto máis xurídico do asunto, a principal materia importante aquí é a psicoloxía, é dicir, a xestión da emoción, a xestión da corrupción, o objetivo rapaz tense que ver tranquilo. Eu non recordo que algo que sempre dixen como futbolista, non me importaba decirlo, hai outros futbolistas que, bueno, é un pouco un tema tabú. Eu estive nervioso todos os partidos da miña vida, todos. Antes do partido, deixaba tranquilamente 6 veces, porque estaba nervioso. E non me importaba recoñecer que eu estaba nervioso. Está mal visto que un rapaz este nervioso. Por qué? Porque, é dicir, podeselle ver un atismo de debilidade, pero non, é algo moi normal antes da competición estar nervioso. Todos estes comportamentos levan asociados a captar moitísima información dentro das casas e despois chegas ao campo como se suele decir, o campo vale todo. Vale insultar, vale falar mal, vale o mesmo neno que na casa dice me cago, eso non se dice, vai ao campo que se permite. O pai a veces, o a nai, incluso fai de gracia. Que nivel competitivo tiene mi hijo? No, sí, bueno, aí xa chegaremos porque evidentemente tamén se ponen moi boa estima deportistas como Diego Costa, todos conhecemos a Diego Costa. É dicir, cualquier entrenador do mundo querría a Diego Costa no seu equipo. Un xogador de fútbol violento e que incita a violencia ao espectador, ao compañeiro do partido, ao árbitro e aos contrarios, é dicir, incita a esos comportamentos, non? Penso que, concienciándonos, tendo un sentido común, pode haber unha solución, porque, insisto, os medios que se ofrecen por parte da Xunta, por parte do fiscal, están aí, e sí que incidiría un pouco máis, igual que recibimos todos os anos unha pequena charla dos árbitros para ter un novo coñecemento do reglamento, e tamén recibimos unha charla de non, se xogas o fútbol non podes apostar, é dicir, esas charlas sí que as recibimos, é moi vendadas, pois por que non ofrecer unha charla de conocimiento a non os tocos violentos nos terrenos. Cristian, como é o protocolo voso? Estás nun terreno de xogo, percibes algo, que faz? Pois o protocolo é moi fácil, creo que recordar que fai 3 anos para atrás que se implantou aquí esa maneira de controlar os partidos, que se un árbitro percibe, obviamente temos que percibir nós que é unha violencia verbal, porque moitas veces é verdade que se nos hacer con xogadores nos di, oye, mira, que me insultou, me diste, non podo facer nada, non sei se me estás mentindo, se non, eu podo fiarme moito de ti, pero teño que escutarlo eu, non? Entonces, unha vez que presenciamos esa agresión verbal, non sei se é de tipo xenófoba, homófoba, racista, todo eso, pois a primeira fase é para o partido. A primeira fase do protocolo, paramos o partido e avisamos o delegado de campo. Oye, mira, acabo de escutar na grada, de feito, deberíamos señalar quen foi, se escutamos tamén ver, non? Mira, aquela persona dali, pois dirigiu comentarios que non están ben, non? En caso de estadios grandes, ves en primeira división últimamente, por desgracia está se vendo moito de que o árbitro xunto aos delegados, a policía, oye, por megafonía, avisade que cesen os insultos. Aquí nos campos da costa hai que chamar ao delegado, o pobre que xa ten moito traballo, e dicir, oye, vai ta grada e dille a esta señor ou señora que pare. Moi ben, seguimos o partido. Se se volve a pasar calquera outra vez que eses insultos ou tal, volvemos a parar o partido e retiramos o vestuario, vendemos temporalmente o partido.
indícase a esa persona se é reincidente que abandone o campo, teria que ser o delegado de campo, con a axuda do delegado do equipo visitante, que tamén debería botar a mano. Se esa persona non quere abandonar o campo, ou unha vez abandonado o campo esa persona, salimos ao campo, vamos a reanudar e volve a ver comentarios dese tipo, suspendemos o partido. Son 3 pasos: aviso, suspensión temporal e suspensión definitiva. E, evidentemente, non é o mesmo dirixir a canteira dun clube como o Deportivo que dirixir a canteira do Soneira, do Leiñas, do Muxía, do C. Que protocolos, Miguel, Manuel Pablo, utilizades cos xogadores de categoría máis abaixo da que vos dirixides, filial e juvenil, e que protocolos seguides cos pais, coas familias? Bueno, en el club protocolos hacia la violencia, bueno, es un poco lo que dicta la federación más que el propio club tenga motivo. Lógicamente sí que hay situaciones donde se puede enfocar a la familia y llamarle la atención, incluso depende de la gravedad de los hechos, incluso que ese niño no continúe en el club, pero digamos que no tiene un protocolo asignado. Lo que quiero decir es que al final con esos niños yo creo que tiene un poco la razón de la competición que estábamos hablando antes, pues también la propia competición a lo mejor es el problema, ¿no? Sobre todo hablamos de eso, de niños de esas edades de entre 8, 12, 13 años, que al final me quedo un poco con lo que decía Cristo. Ellos se quitan solos, y es que ellos lo dejan jugar, al final son niños que quieren jugar. Lo que decía Miguel, los niños se querían y al final yo creo que el problema está un poco en eso, primero la competición, pero también en el entorno, por lo que digo, por las expectativas de la victoria, por las expectativas de los padres con los jugadores, y al final en ese sentido pues crea que eso se haga un monstruo, ¿no? Y es muy difícil, o se ponen normas muy estrictas y se cumplen, por lo que es lo que decía Cristian, ¿no? Hay unas normas, pero ¿hasta dónde se cumple? ¿Hasta dónde somos estrictos en ese sentido? Al final pasan las cosas y vuelven a pasar y no somos capaces de estirpar. Sí, de ser estrictos, de que pasa y se acabó, se suspende y ya está, no hay más vuelta de pata, que no seamos, o que las normas sean incluso más fuertes o digamos que estén redactadas de una forma donde no haya dudas a las cosas, pues creo que el problema pues, puede seguir ahí, ¿no? E como é a relación que tedes desde o Deportivo cos familias, Miguel? Bueno, por sorte non temos relación. Normalmente o clube que ten un coordinador que suele poñer as bases antes de empezar a temporada cos pais, e despois o departamento de psicología que se encarga de cada neno. Nós sí que podemos advertir si, por exemplo, antes cando estábamos no juvenil A, no juvenil B, si había algún problema con algún xogador ou entre eles podíamos advertir e despois eles son os que terían que indagar. Nós non temos relación directa cos pais en ningún caso, porque sería, bueno, creo que sería contraproducente para nós e para os propios rapaces, non? Creo que o noso cometido é educar e axudar a formar xogadores e personas, pero os pais teñen que dar unha certa distancia con nós e será o clube que se encargue de mediar en esos casos, non? Antonio e Silvia tiñan unha conversa paralela en momento de expresala. Claro, necesitaba desde a federación o ano que me dixo Cristian, pusimos un protocolo contra a violencia que tuve neso que a española, precisamente, a Federación Española tomou como modelo e está implantando nas territoriales. Además, o ano pasado creamos unha comisión antiviolencia onde todos os estamentos do fútbol, ven árbitros, xogadores, clubes e nós como directivos a cabeza co presidente estamos traballando en varios eixes, non? Porque, claro, é un problema do día a día que temos agora. Entonces, estamos traballando bueno,
en cartelerías, no, a ver, a nosa comisión non é con carácter disciplinario, que é unha comisión na Secretaría Xeral para o Deporte, donde si desde fai xa uns cuantos anos aí van os casos máis extremos nos que se denuncian, que nós como federación estamos obligados a denunciar, porque hai veces, bueno, eu tuve agora en Santiago un caso onde ti falas co presidente, e a verdad que tuveron moi boa voluntad, a veces os presidentes dos clubes que fan unha labor increíble, porque non hai que olvidarse que todo que poñen o seu tempo, os seus cartos e todo, pero aparte o seu patrimonio personal, porque ti respondes, non nos olvidemos. Antes contaba Miguel, non quero dicir, que se das un golpe a unha persona, que é unha responsabilidade, non é como antes, cando se xogaba, non como ben dicía Miguel na costa, que había, bueno, que pasaban estas cousas, ou acosar, ou que se sinta acosado un árbitro non é que quede en nada. Claro, entonces nós seguimos traballando en eso, creemos que todos os estamentos son importantes, sobre todo desde a federación creemos que é importante protexer os nenos e tamén os árbitros, porque o estamento arbitral, eu entendo que se pode, a veces a xente parece increíble, non? Eles equivócanse como se equivoca un dianteiro que falla un gol, porque a veces estamos en segunda ou terceira futsal, e eu que recorro moitos campos, é verdad que ahora ves o fútbol de outra maneira, tamén hai de recoñecer, pero que está un árbitro no centro do campo e pretendemos que cando nós, o VAR, o extra VAR, ti dis que é fora de xogo, e eu estou dicindo que non é fora de xogo, é un árbitro que está pitando el solo con 22 tíos, sepa e non se equivoque nun fora de xogo, estamos locos. Quer dizer, pero isto, antes pasaban aficionados, pero é que agora isto, ven rapaces que vas ao fútbol 8 e levantando a man pedindo yo árbitro fora de xogo, que dicindo, se non sabe nin que é un fora de xogo. Quero dicir, estas conductas están se facendo habituales que ao final o que crea non crea violencia en sí misma, sino que crea competencia. E ao final a tensión crea violencia, non? E como ben dixe, bueno, pues nós estamos traballando neses eixes como podemos, e agora estamos nunha campaña que están traballando, que nos sale un pouco costosa, que é o fútbol sin tacos, que pretendemos que sacala para a temporada que ven. Tamén se está traballando desde a Española con nós nun ente que é o delegado de protección, que nos clubes hace un delegado de protección da infancia. Agora exige a lei. Entonces estamos traballando para formar. Hai outra parte moi importante, os delegados, vos falaxe de antes, non? Un delegado de equipo, un delegado de campo, cal é a súa misión? Hai veces que non se sabe. Quero dicir, é increíble. Sin un delegado, el pode constatar, non se fai un partido. Sin embargo, sin adestrador, sí. Entón, a figura de delegado é importantísima. E temos que telo claro. Entón, nós, desde a Federación, queremos formar a xente, a xudarte, sobre todo o fútbol amateur, porque é o 90% do noso fútbol, e así o entendemos e queremos axudarlle a facilitarlle a vida, por decirlo así, non? Antonio, quedaste algo por aí para apuntar? Bueno, por dar un pasino adiante no discurso. Se ten avanzado, que era moitísimo, pero efectivamente hai un protocolo do ano 2024. Onte un acto do Secretario Xeral de Deporte, que facía tamén ca Unión de Federacións Deportivas de Galicia, donde precisamente se daba a coñecer, porque sigue sendo un enorme, un completo descoñecido ese protocolo, non? Que estive engaollando esta tarde. Pero unha cousa é os protocolos que teñen un carácter reactivo para erradicar a violencia e, sobre todo, a violencia que se ve, pero a violencia que non se ve nun vestuario e os rapaces, é dicir, que pasa con eso? A exclusión social e tú es un paquete. Eso non é violencia, é violencia. E incluso no propio protocolo fala explícitamente que hai que traballar e intentar reconocer todas as violencias que hai no contorno do vestuario, pero a través dos móviles, nas redes sociais. Ten la manera de termino. Por quero dicir, pero entonces, ese é un plano, pero é outro plano que é evitar, e por tanto plano preventivo, e aí sí que estamos sometos a verlo. E aí temos que ter en conta incluir sí ou sí as familias, e temos que ter un contrato inicial, traes o fillo ao meu club, pero isto que vamos a facer co teu fillo, esta é a nosa aposta educativa e deportiva, e te comprometes, e asumes
E non te vamos a pasar ni media. Ahora falamos de redes sociais e de fórmulas para prevenir. Alguna pregunta? Levantamos a man. A nosa azafata Rocío está na parte de arriba da xente que pagou máis pola entrada. Alguna pregunta abaixo? Sí. Escuitas? Sí. Bueno, pregunto un pouco as que están aí. Eu creo que como clubes que evidentemente non podemos vivir de espaldas aos pais e as nais, pero sí que ao mellor é un poquinho máis complicado solucionar o problema, solucionarlo de todo por aí. Pero sí que creo que temos a capacidade de a hora de escoller os entrenadores, os formadores, de escoller xente válida. Moitas veces focalizámoslo máis en que sea xente que entende moito de fútbol, por dicirlo de unha forma clara, obviamos que teñan pois eso, que sean máis educadores, non? de cara aos nenos. E aí sí que os clubes temos ese poder. Bueno, podemos ver cada fin de semana no fútbol base como vemos entrenadores que teñen unha actitud hacia os nenos que agresiva. Sí, agresiva, pero que deixa moito que desear. Entón, bueno, non sei que opinan eles, un poquinho vamos a empezar por os adestradores, por alusións. Sí, a ver, bueno, vou falar tamén un pouco desde o punto de vista da escola de adestradores, ¿no? Que xa 12 anos dando clase e, bueno, desde a federación se están sacando moitos cursos, fui avanzando en formación e un pouco se obliga a cada clube a ter un responsable como adestrador nestas categorías, ¿no? Bueno, sorprendentemente moitos clubes se queixan e non me falta notar e digo é o máis importante, ¿no? Como José diz, o tema das actitudes dos adestradores, penso que aí está o apartado sancionador, ¿no? Si non funcionamos a hora de formar a ese adestrador, si fracasamos, porque ese adestrador, moitas veces, cando estás dando clase e na miña parcela, que é a parcela técnica, sempre les digo que é máis importante para os nenos, porque os nenos teñen que estar en contacto co balón seguido, e no nivel no UFC é fundamental que os nenos aprendan a xogar ao balón, non a competir. Claro, se temos un adestrador que é competitivo, que leva aos extremos, e ti non foches capaces de formar nese punto de vista, pues ten que entrar o punto de vista sancionador. Cristian, que hai moitos árbitros por aquí, moitas veces descargamos toda a responsabilidade dos árbitros. Os árbitros teñen a obligación de, se un está gritando aquí, teñen a obligación de estar atentos a este, teñen a obligación de estar atentos a figura dun mediador, dunha persona responsable. Creo que é importante. Eu fai moitos anos, o meu primeiro experiencia como adestrador foi en Cataluña, en Figueras, e entrené o equipo de prebenxamíns e tiñan un coordinador para cada categoría. Os pais tiñan que estar vendo o partido con ese coordinador. Eu traballaba unha semana, 2 semanas, 3 semanas, control pase, e lles explicaba aos pais, ou tiña aos pais explicándoles o que facía. Non había conflicto, non había competición, simplemente era explicar eso. O que ele pregunta, eu, en ese caso, xa estamos entrando a nivel sancionador, porque o adestrador non está capacitado para adestrar, incluso chegado o momento de poder perder o... Tiene que ser o primeiro exemplo. Efectivamente. Manuel? Sí, vamos, es un poco como él. Al final somos educadores y parte del problema ya es que el club, lo que decía él, los propios clubes son los que tienen que tomar las medidas. No puedes tener una persona ahí que ves que es agresiva, es decir, está en tu entorno y en tu club que estás viendo esa situación, y ya un poco lo que me pide con la competición. Ya no solo ya el que pueda ser agresivo, sino a nivel de competición, que los chavales pues
no juegue, que no permita jugar a los propios niños por querer ganar. Entonces, ya te digo, es algo que primero viene la competición, también nos fluye un poco por parte de todos el arreglar ese tema, ¿no? Pero está claro que puede haber educadores y entrenadores, igual que también haya jugar fútbol. Lo importante es que se sepa reconocer eso, primero por parte de los propios clubes que contratan o que tienen a esas personas trabajando para ellos. ¿Más preguntas? Merce Barrientos. Todos los nenos que llegan ao fútbol primero deberían practicar artes marciales. Hablar de servicio. No, aquí, miro aquí. Antigua karateca, taekwondista y presidenta da Federación Galega de Taekwondo. Eu, que ademais son docente e fui presidenta dunha federación moito tempo, boto de menos dúas cousas nesta táboa de conversas. Boto de menos, en primeiro lugar, que se fale das mulleres. No fútbol xogan chavales e chavalas, árbitros e árbitras, houve unha persoa que nominou as árbitras, pais e nais, presidentes e presidentas, e aínda que parece que iso é unha obviedade e non é preciso, pois penso que no fútbol, moito máis que noutros deportes, é moi preciso. Por outra banda, tamén boto de menos outra cuestión, dúas, que son os referentes. O fútbol feminino pasou moito tempo tendo unha carencia absoluta de referentes. As rapazas que xogaban ao fútbol víanse reflexadas en Messi, ou en Isco, ou en Cristiano Ronaldo, ou en quen fora, pero non tiñan referentes femininos. E o problema dos referentes no fútbol base é moi grande, porque cando os referentes manteñen conductas gravemente inapropiadas nun campo de fútbol e iso alimenta programas mediáticos que eu chamo programas rosas de fútbol, con debates de discusións absolutamente emocionais e non racionais nin técnicas, estáse facendo negocio con un modelo que está alimentando os nosos rapaces e rapazas e que logo eles reproducen nos campos de fútbol, porque o que é admisible para un xogador de primeira terá que ser admisible para quen o emula e o imita. E por último, e como presidenta dunha federación, eu recordo ter sancionado a compañeiros moi queridos, adestradores, deixándoos durante 3 meses, 6 meses e mesmo un ano sen poder baixar a unha pista de competición, sen poder exercer a súa labor como coach, que nun combate é decisiva, porque é a persoa que se senta detrás de ti e di o que está sucedendo e o que debes de facer. E iso fíxeno apoiada polos regulamentos da federación, cando un coach se permitía interpelar a un árbitro dunha forma pouco educada, non insultando, que xa sería absolutamente inadmisible, sino pouco educada. E entón tiñan a consigna os adestradores de que non se podían dirixir aos árbitros, punto. Entón eu creo que hai un problema no fútbol de regulación de que sexan inadmisibles determinados comportamentos. E se un adestrador lle mete o dedo nun ollo a outro adestrador, cousa que ocurriu, ese adestrador debería de ser inhabilitado durante un tempo tan prolongado que se pensara moi ben o que vai facer. Eso que creo eu. Tal cual. Moitas gracias, Antonio Silva. Tamén como federación, eu veno dixen antes, nos desde a federación desta comisión que non ten carácter disciplinario, porque non temos maneira de ter carácter disciplinario máis que sancionable, nos aumentamos as sancións. Nos hai partidos a porta fechada. Desgraciadamente é así. Evidentemente, algo se nos pasará e quedanos moito por traballar. Eso decir que non sería querer tapar o sol con un dedo, evidentemente, pero sí estamos a traballar
é verdad que esa comisión é moi reciente, é da tempada pasada, é moi reciente para ver xa pois cousas que se poden, pero sí que é verdad que a nivel a carácter reglamentario sí endurecemos as sancións. Evidentemente, despois hai cousas que non son sancionables, porque a veces os equipos de fútbol pensan, ou os clubes, pensan que nós temos carácter de juzgado, e hai cousas que non podemos juzgar, que quizás ao mellor sería máis rápido que pudéramos juzgar, si que podemos a unha persona inhabilitada durante 2 anos, pero pouco máis. Hai outra cousa moi importante sobre o que ti dis, que as instalacións son municipais, non son propiedade dos clubes. Entón, eu, por exemplo, poño un exemplo. Este fin de semana eu teño un partido a porta pechada. Eu tuve que mandar un correo ao Concello de Santiago porque, evidentemente, nós non temos como. Quer dizer, as instalacións non son nosas, ni siquiera son dos clubes. Entón, en sitios como Vimianzo, digo o meu pueblo, como Santa Comba, que ti, eu, por exemplo, podo falar con Mónica porque teño acceso, pero nas cidades non é así. Entón, é moi complicado. A veces, querendo ejercer, non eres capaz. E con isto non estou eludindo que, efectivamente, temos que seguir a traballar, iso está clarísimo, e seguiremos traballando polo ben do fútbol, porque é máis. Eu sí que vou a sacar unha lanza porque eu sou unha apasionada do fútbol. Eu nunca xoguei o fútbol, pero sí que estuve 20 anos nunha directiva, e máis, non como a directiva siguiente, eu era a muller do presidente. Ahora non son muller de ninguén, son Silvia, gracias a Dios. Pero quero dicir, era así. Entón, eu creo que o fútbol tamén non só son cousas malas, non? Quero dicir que nos caracteriza por esa pasión, por ese fervor, e quero dicir que enche as televisións de todas as casas todos os días de semana e días en semana. Pero hai que saber manejar as emocións. Tamén. Antonio, o que refería Merce. Bueno, estou absolutamente de acordo co que dices. A función social que ten o fútbol e, ademais, a potencialidade que ten como magnífica ferramenta de igualdade, o deporte, e o fútbol tamén, pero para iso ten que haber referentes, e ten que haber estrutura, e ten que haber un valor social e un reforzo social ao deporte femenino, na mesma maneira ou máis, discriminar positivamente. E ten que haber un sistema de competición para que unha rapaza, porque nas rapazas de 11, 10 anos, 12 anos, a nivel de adherencia é incluso superior aos rapaces, pero cando chegan aos 14, 15 anos, a la mierda, especialmente las chicas. Por qué? Porque non ten nese momento unha estrutura de competición, ou eres moi boa ou xa non. Non hai ligas, non hai un sistema competitivo e non hai un valor social e un reforzo. Que, por tanto, é importante. E eu quería dicir unha cousa, porque creo que se acabamos, quería recordarlle, como estamos aí nun plano moi casi dramático e Dios mío que todo era, sabedes a historia de Tina? De unha nena de 6 anos neandertal que atoparon os restos hai uns meses en Xàtiva, en Valencia, e que os arqueólogos, antropólogos, resulta que demostran que esa rapaza con 6 anos que tiña polos restos fósiles, é dicir, síndrome de Down, tiña máis uns osos, digamos, unha malfunción nun oído e era sorda. É dicir, que os arqueólogos e os antropólogos demostran que é imposible, se nós non estuéramos programados xenéticamente para axudar, esa nena pudera vivir 6 anos. Non solamente que axuda a nai, sino do clan. Por lo tanto, os nosos fillos veñen programados xenéticamente para facer o ben, para axudar aos outros, para ser solidarios, para ter conductas altruistas e prosociais. Non os tropeemos. Ali atrás queríamos hacer unha pregunta e logo vamos arriba. Boa tarde. Un comentario. O deporte é nobre por naturaleza e é un lugar onde se fan moitas amizades. Certo é que o básico da educación, tanto a familiar como logo as escolas, os mestres, logo o club, logo os estradores e tamén os árbitros, tamén son educadores. Entón, as familias que acompañan os chavalos e chavalas ou deportistas en xeral a facer deporte, creo que hai que inculcarle eso. Na familia edúcase, o club tamén educa, e máis, a moitos xogadores que é moi bo, pero o club non quere ese xogador porque este non é bo como equipo.
en unha época de que me xogaba fútbol, logo fui presidente dun equipo, tuvemos cadetes, xuvenís, e iso é básico. E logo certo é que, logo de que o atletismo, e creo que os deportes individuales é outro mundo. Por que? Certo que deporte de equipo hai contacto, certo? Ahora, tamén hai que facerlle, sobre todo, xa en edad de estar, que o outro equipo que vai xogar con nós, vai xogar, que se non ti só non xogas, un equipo só non xoga. E logo mañán, igual ves o compañeiro que xe unha falta que é o teu compañeiro de cupita na escola. Entón, hai que, as amizades é básico e a educación de todo o tramo de inicio hasta o fin. Arriba querían alguna reflexión, pregunta. Estaba encendido. Isto vai de on e off. A ver, intento ahora. Dixéronme que tes un bozarrón. Ahora, Rocío e a nosa técnica. Hola, boas noites. Hola. Teño unha cuestión, que consello dades vos para os máis novos? Moitas grazas. Que consello? Sí. Consello para os máis novos. Empezamos. Pero para que? Cando xogan o fútbol. Cando xogan o fútbol. A ver, cortita e al pie. Sí, fundamentalmente, primeiro, que queira xogar. Despois, animalo a facer deporte, a convivir con un grupo de deportistas e a estar activo, non? Manterse en forma, nada máis, porque pouco máis lle podes... Non, mando a hacer deporte y que se divierta, sobre todo que no se frustre, que la época no sea malo, no sé, poder hacer más. Uxío? Disfrutar, sobre todo, que o que se paga, facelo con moita ilusión. Dúas cuestións antes de continuar. Alguén aludiu a un tema que se cadra está prexudicando, non o fútbol base, pero se cadra a sociedade. As redes sociais. Uxío, empezando por ti. Crees que prexudican estes momentos o que é o deporte de formación, por así decirlo? Sí, categóricamente. Penso que ninguén opina que non. Vale? As redes sociais son un filtro desastroso para prosperar e que o deporte vaya en unha línea ascendente. O que se está a facer actualmente en as redes sociales é todo o caso. Proactivas a violencia e, efectivamente, pues, o carácter que teñen non é educativo nem informativo. Quero facer un pequeno apunte de unha cuestión xurídica, facendo referencia ao que comentou. Para que o procedimento sancionador administrativo sancione, para que a Fútbol sancione, ten que recollerse nun acta. Vale, é fundamental. Por moito que se faga un campo de fútbol, un terreno de xogo, en redes sociais, tense que recoller nun acta para sancionar. Outra cousa é o procedimento sancionador penal, os tribunais, que non é necesario que se recolle en ningún lado. Se pode ver na televisión, se pode sancionar nos tribunais. O que se insta dende a lei do deporte é que neses espectáculos que son máis chamativos, que podemos ver en primeira división, segunda división, televisivos, que se facilite para que non se sancione administrativamente solamente co acta. Vale, estamos, é dicir, é moi famoso o tema de pasou isto, pero recolleu no árbitro no acta. Non, entonces non pasa nada. Eso é o principal problema. Se ti en primeira división, espectáculos televisivos máis conocidos ou que teñan máis nome, empezas a sancionar administrativamente sen estar recollido no acta, é unha forma de educar un pouco regresiva, pero para prosperar neste ámbito da educación. Miguel, Manuel, controlades as redes sociais dos vosos futbolistas? Non, para nada. Hai que controlalas? A ver, sí que é certo que teño firmado nós mismos, que agora xa non tengo menores de edad, eu sí que teño firmado
non pode vulnerar a intimidade dos xogadores. De feito, chegaba a un extremo, vou che poñer un exemplo, eu non podería entrar solo no meu vestuario si teño menores de edad, tería que entrar acompañados. Rapaces teñen filmado que non poden usar os móviles dentro da instalación dentro dos vestuarios, hai duchas e hai xente que pode estar desnuda, non podes distribuir fotos do teu equipo ganando no vestuario, cosa que sí que sería importante que houvese unha educación en cada club, porque todos os fines de semana estamos cometendo vulnerando a intimidade dos nosos fillos e dos nosos... Digamos que controla la imagen por parte del club, la imagen hacia el club, pero digamos que de forma personal no. Y Antonio, está complicado controlar las redes sociais das familias que acuden cos nenos de 6 a 12 anos a fin de semana os partidos. Falando desto de, claro, había, non son experto, pero temos aquí unha persona que traballa en artes marciais, non? Estas artes marciais. Hai unha modalidade de artes marciais que o vale tudo, ou algo así, non unha modalidade de artes marciais, é unha práctica que vende do Brasil, vale todo, pois tudo. Nas redes sociais é multiplicado por claramente, é dicir que eu, claro, pero que Meta, por exemplo, Facebook, Instagram é a sétima empresa que máis valor bursátil ten no mundo, é dicir que as grandes empresas, por tanto, os motores económicos teñen que ver con a tecnoloxía e das redes sociais, onde non hai produto. Se non hai produto, o produto é claramente, e onde que temos ademais que se blanquean e normalizan os discursos de odio sin ningún tipo de control. E a veces, co beneplácito, hasta non sei se incluso co apoio dos grandes clubes, iso para facelo ver que estamos en período de final de Copa do Rei, etc. Iso co beneplácito. E despois, de construir referentes absolutamente nocivos para a sociedade no seu conxunto e en particular para os máis pequenos. E a normativa europea di que con menos de 14 anos un rapaz non pode estar nunha rede social. Con menos de 14 anos, con 13 para baixo, o 98,5% e o 85% en 3 ou máis. E ademais, desde o punto de vista de que eu xogo ben, son moi bo, xogo no Depor A, no Xuvenil A, pois o mellor que o sobreviver, evidentemente, para vivir, ou do Arteixo. Pero se eso non o subo ás redes sociais, non son tan bo. É dicir, que eu teña esa necesidade de que, aparte de facer o meu traballo tranquilamente, de ir a mostrar, de tratar de progresar, de ser feliz, de divertirse, de disfrutar, se teño que estar constantemente cando chego o vestuario, clic, subindo e recibindo like, estamos jodidos. Porque a saúde mental e o desenvolvemento desa persona. Entonces, señores, das grandes clubes que traballan en o deporte de base, que van en carteira, traballen, por favor, o tema das redes sociais. Non hai... Máis cuestións? Arriba, sí. Aquí temos... Bueno, primero deseo felicitar a esa iniciativa del Concello, puesto que veo que hay muchos deportistas, pero sobre todo muy acompañados de sus padres y de sus abuelos. Esos son los que están en las gradas. Entonces, esto como embrión, deseo felicitar al Concello con esa iniciativa. Sobre lo que aportaron los ponentes con su magnífico magisterio, a mí me queda algo. Me extraña este cortocircuito que existe en el Deportivo de La Coruña con los padres y los entrenadores. Entiendo que a lo mejor esos entrenadores me gustaría saber si se sienten respetados por los padres de los jugadores, porque es fundamental. Un entrenador de juvenil puede estar más horas, seguramente más horas a la semana, que el profesor de matemática con el hijo, o sea, con esa persona. Y después algo dentro de la violencia, que a lo mejor aquí atiende esto, que es el famoso periodismo de bufanda. Estamos viviendo unas tertulias y unos programas como el Chiringuito, etcétera, etcétera, que yo no digo que generen la violencia, pero muy cerca, entre los propios periodistas y con ese famoso periodismo de bufanda. Nada más, gracias. Muchas gracias. Antes de entrar en conclusións e antes de que os nosos convidados acheguen as súas fórmulas que estarán baseadas na prevención, nos gustaría que se fixaran
noutro exemplo impulsado polo Concello de Málaga ten que ver coa relación dos árbitros e as familias dos xogadores de categorías moi inferiores. Buenos días. Muchas gracias por su presencia aquí para poder expresarme. Quería que fuera la charla aquí con los jugadores, con los entrenadores, con todos los padres que vienen a ver a sus hijos jugar, porque este mensaje me parece muy interesante. Insultarías a tu hijo. Es uno de los mensajes de la plataforma 090, una iniciativa del Ayuntamiento de Málaga, con la que yo colaboro, y insiste, nos hace pensar a todos. Si no nos gustaría insultar a nuestro hijo, si no queremos que se insulte a nuestro hijo, ¿por qué se insulta a otras personas? Entonces, entre todos tenemos que colaborar dentro del campo, en la banda, en la grada. Entre todos tenemos que hacer que el ambiente sea el más educado posible. Los chavales necesitan eso para formarse y divertirse, que es el objetivo principal del deporte. Una buena salud, una buena formación en valores y pasarlo bien. Esto es lo más importante de todo. Y es imposible pasarlo bien si no hay un ambiente de respeto. Estamos, en general, sobre todo en fútbol, confundidos con esto de que vale cualquier cosa, pero no vale cualquier cosa. La principal victoria es educar. Y es imposible educar si no hay respeto. Entonces yo les pido, por favor, que me ayuden y que yo los ayude a ustedes a crear el mejor ambiente. Yo me voy a equivocar, eso seguro, segurísimo. Si alguien piensa por árbitro, no se va a equivocar en un partido, eso es una locura. Se tiene que equivocar. Pero obviamente uno quiere hacerlo lo mejor posible. Siempre. ¿Vale? Igual que ellos quieren hacerlo lo mejor posible. Y tenemos que intentar, aunque haya alguna decisión que a ustedes les parezca que no es la más acertada, mantenerla. ¿Vale? Porque si me equivoco, ¿qué se le va a hacer? Y otras veces no me habré equivocado y pensarán que sí, pero he aceptado. ¿Vale? Eso Este é un exemplo do que transmite un árbitro ás familias antes dun partido de fútbol. Cristian, que che parece? Vou estudiar o contenido do vídeo, porque sobre o papel queda todo moi bonito. É verdade que é unha iniciativa moi boa, de que o árbitro antes do partido reúne os pais, pero eu xa che digo que se eu fago eso, e no minuto 90 pito un penalti que é dudoso. Ninguén se acorda do que dixeches. Ninguén se acorda do que dixen ao principio do partido. É máis, que a me conoza, non só no fútbol, senón fora do fútbol, a mí gustame falar ca xente, non? Entón, eu sempre que empecé a arbitrar, sempre tiña esa manía de intentar explicarlle aos xogadores, oye, por que pito isto, por que me parece amarilla, por que me parece roja. Co tempo comprobei que non sirve de nada. Non sirve de nada, non queren escutar nada. Eles só queren que lle pites falta, que lle saques roja, tal. Non queren saber nada máis, non lle importa o reglamento, non lle importa por qué, non lle importa nada. Sobre todo, ahora vou tirar, antes non toquei o tema, pero en veteranos, iso é, me refiero, nos partidos de fútbol normales son 11 contra 11 e un árbitro. En veteranos son todos contra todos. Entonces, xa non é controlar 11 dun lado, 11 do outro, é controlar 22 entre sí, contra ti, contra os outros. É imposible dialogar con... Se todo vai ben, o máis probable é que non se fale de mí, non? Que sempre se di, se o partido vai ben, non se fala do árbitro. É a nosa aspiración, pasar inadvertidos. Pero iso sí, eu podo falar moi ben, oye, hai que se comportar, insultarías o teu fillo, si, bla, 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 que ao final do partido, se eu pito un penalti no 90 que non era, acabou o tempo. E queremos que escoiten outra testemunha, é de hoxe mesmo. Si mañá, ao final, e Florentino Pérez deixa, vais a disputar unha final de Copa, Real Madrid-Barcelona, si se xoga, o árbitro vai ser un árbitro vizcaíño que se chama Ricardo de Burgos Bengoechea. Normalmente os árbitros non fan rodas de prensa, eu niso non estou de acordo. Deberían falar máis a miúdo e seguramente humanizar máis a situación. Esta mañá falou e dixo isto, da súa vida personal, da súa relación cun fillo que chega chorando a casa, e tamén falou dos árbitros que están no fútbol base. Cuando un hijo tuyo va al colegio y hay niños que le dicen que su padre es un ladrón y llega a casa llorando, eso es muy jodido. Lo que hago en mi caso es intentar educar a mi hijo, ¿vale?
para decirle que su padre es honrado, sobre todo en el barrio, que se equivoca, ningún deportista más, ¿vale? Y eso es muy jodido, no se lo deseo a nadie, pero el día que me vaya aquí, quiero que mi hijo esté orgulloso de lo que fue su padre y lo que es el árbitro, porque los dos han usado muchos valores. Y no hay, de hecho, lo que estamos pasando, muchos compañeros y compañeras, no del fútbol profesional, porque esto afecta a nuestras familias, pero sobre todo del fútbol base. O sea que cada uno que haga una reflexión de por dónde queremos ir y lo que queremos del deporte y del fútbol. ¿Vale? Simplemente me gustaría que los pienses. Esta es una reflexión de Grupo Bengoechea. Un salto para ustedes, dos clubes grandes, dos que participan nesta aventura da final de Copa, que son o Real Madrid e o Barcelona. Como vos quedou o corpo, Xío? Se tocaron todos os ámbitos. No, digo, acabo de escoitar. Eu sempre digo tamén que hai unha referencia moi positiva no ámbito do deporte, do fútbol e das categorías inferiores, é o País Vasco. É dicir, tanto o Athletic Club como o Real Sociedad, como o Alavés, son clubes que fan moi ben, educan moi ben, teñen presentes as familias, non quero mentir, pero entrevístanse coas familias antes de fichar a ningún xogador das categorías inferiores. É dicir, son procedimentos que siguen un pouco por cultura. Pois, a min teño debilidade pola xente do País Vasco e a forma na que transmiten, por exemplo, o árbitro Bengoechea, e sobre todo que a liña que levan tanto como árbitro, entrenadores como xogadores, sempre desde un diálogo moi suave. Eso é moi correcto. Antes de entrar no tempo engadido desta xornada, alguna pregunta? Despois non rejetes fora, Queres unha pregunta? Sí. Vamos por aquí, importante que os máis aludidos que son os nenos pois podan tamén ter a súa voz. De que categoría eres? Alevín, como te chamas? Isaac. Cando haxa unha violencia en algún partido, ao final do temporada que non para enjadir. Como? Para facer, para que haxa menos violencia nos partidos. No, isto é posible. A ver, como ben dicen antes, estamos traballando, queremos que endurecer o reglamento, como ben explicado o Xío, hasta onde nos cuidamos. Eso é o que se traballa, non? A parte de facer campañas de sensibilización e condenar certas condutas que non son apropiadas. O que sí quero facer, que non sei se te contestei, non hai algo que che poda decir concreto, non? Pero sí que seguimos traballando nesto. Gustaríame decir unha cousa e aclarar unha cousa. Nos estamos falando aquí, o Xío ben o dixo, eu conozco a carta, o Real Sociedad me pareceme que tiene unha maneira de traballar excepcional, estamos falando do Depor, que é un referente, pero a nosa realidade do fútbol é outra. Eso hai que ponerlo sobre a mesa. O 90% dos clubes son modestos, os soneiros. O señor presidente que está aí, que lle mete horas, leva 20 anos, que tal, e como dirá el moitas veces, ou dirá a súa señora cando chega a casa, e ten que aguantar os fillos dos demás, como nos pasou os demás, que non temos eses medios, que os clubes modestos non teñen os medios para nin ter psicólogos, nin facer de psicólogos, inda que fan, inda que son os que acompañan os pais, porque hai moitos os nenos, porque hai moitos rapaces que en edades moi pequenas van acompañadas, pero cando son juveniles, que los meten en un bus e carreta con ellos por Galicia de antes. Eso pasou a mí. E quero dicir, ao final estamos expoñendo aquí un fútbol que non é a realidade nin do noso fútbol da costa, por desgracia, nin da maioría de Galicia. Non temos medios, os nosos directivos non cobran un peso, os nosos entrenadores a lo máximo que lle podes dar para gasoil, porque ao final fano porque lle gusta, fano como millón poden, que evidentemente nos equivocamos, porque nós somos os reflejos que estamos no fútbol, non deixamos de ser os reflejos que hai nas sociedades, e a veces estamos impoñéndolle, eu, por exemplo, na nosa junta directiva son moi apañón,
Quer dizer, en 8 anos que eu levo na federación, pasamos de facer as licencias a man a que cada presidente ou cada directiva ten que ter un ordenador na súa casa. A ver, estas melloras, quero dicir, estes avances é moito, ainda que nos parece unha tontería, e con isto da violencia, que todo vai super rápido e todo ten que... non hai a cultura do traballo, do esforzo, non, tiene que ser, yo soy futbolista e mañana soy Messi, e se non es así, non le vale ni al padre ni al niño. Fórmulas para acabar coa esencia desta xornada de sensibilización que é a violencia, particularmente no fútbol base, no fútbol máis cativos, fútbol 6, fútbol 8, fútbol alevín, fútbol infantil, ata fútbol cadete. Que achegades, Miguel, para acabar con todo isto, na relación futbolistas, árbitro directivo e pais? Que hai que facer? A ver, principalmente ter primeiro unha cercanía cando plantexar os objetivos que se queren cumplir cos membros, non? Creo que os pais non terán tempo probablemente e nos clubes non, como di Silvia, non son profesionales, pero bueno, para un sábado pola tarde poder tomar unha caña e reunir con os pais e explicar o que queres facer cos seus fillos cando son pequenos, creo que para eso todos temos tempo, non? Entonces, a partir de aí, involucrar tamén algún dos pais a que participen nas actividades, nos adestramentos os que podan, ou como delegados nos partidos e que podan convivir o día a día co adestrador e cos rapaces, pero fundamentalmente eu sí que son moi drástico nesto, a pesar de que ser un exjugador, ser unha persona moi competitiva e o que me conoce sabe que son guerreiro, ahora máis tranquilo porque tenemos o Pablo sempre ao lado, e eu tranquilo me deixa solo sempre, entonces tengo que estar máis tranquilo, pero creo que eliminaría moitas competicións, sobre todo no fútbol base e torneos competitivos eliminaría. Pablo, un poco lo que acaba de comentar, que más que las competiciones, la igualdad, que los niños tengan que jugar por todo con un movimiento, sobre todo cuando son más pequeños, situaciones donde la competitividad no sea un arma donde se puedan agarrar para eso, para frustrarse, para sus expectativas en cuanto a equipo o en cuanto individualmente estén por encima de lo que es el propio juego, la diversión. Y después, para mí, es lo que te digo, ser estricto en cuanto a normas, en cuanto a protocolos, en cuanto a cumplirlos, en cuanto a que pase una cosa sea así y haya sanciones donde, lo que dijo la chica, ¿no? Que haya sanciones donde se lo piensen y de que a la primera no tiene que a la primera sea sancionable, no, bueno, es que se equivocó, es que al final siempre estamos con la medianía en la base, en el caldo de cultivo, donde después va todo a mayores, digamos. Falando de sancións, Uxío, teñen o seu curso as sancións? Unha persoa é afastada dun recinto durante un ano, cúmprese iso? Tens que cumplir, evidentemente. Tens que cumplir, cúmprese? Execútase o cumprimento, é dicir, o problema non é se a execución é correcta ou non, porque ti non podes estar detrás de ninguén, pero a administración pública, as federacións, fan todo o procedimento para levar a cabo que esa persona non volve a entrar nun campo de fútbol. Ti que aportarías para erradicar os problemas que hai nunha bancada nun terreno de xogo nesa asociación? Eu, principalmente, seguiría co plantexamento que se está facendo polo Portugal e pola Xunta de Galicia, protocolarizar que os clubes, por medio de campañas, por medio de charlas, expoñan aos xogadores, aos pais, árbitros tamén, de como identificar a violencia, como xestionar a violencia, a quen avisar no momento no que identificas esa violencia e recollelo todo nun protocolo de actuación, nos anexos, ben cumplimentado todo o protocolo e expoñelo pois, en xornadas que, por exemplo, aquí vimos a Vimianzo a falar e parece un pouco raro ir a falar dunha xornada de sensibilización da violencia. Por que non se fai isto máis a miúdo por parte de todos os concellos, por parte das administracións públicas? Pois, esta iniciativa é moi positiva e que se vai facer moito.
Sabedes que Cristian está facendo un curso de inteligencia artificial. Igual é o futuro para acabar con todo isto. Que opina un árbitro? Que como árbitro a inteligencia artificial non vai solucionar problemas? No, isto parte de inteligencia humana, artificial verde da humana, a humana vai jodida, artificial vai peor. Claro, isto parte da inteligencia humana, artificial non vai solucionar nada disto. Pero ti que aportarías? Cal sería a túa solución? Eu creo que hai moitas solucións, calquera que se faga, non vou nombrar todas, porque eu creo que calquera que se faga sería xa boa planteada, pero quería mirar un tema que tu antes, Silvia, de que están traballando nun novo axente de unha figura de delegado. Unha figura de antiviolencia ou algo así. Claro. Dicías antes que o delegado de campo moitas veces non sabe cales son as súas funcións, pero están escritas no Reglamento General da Federación. Está, creo que o artículo 232, me parece que me estos días, que define cales son os requisitos, que ten que facer un delegado de campo. Entre elas está que o partido se cumpla sin incidencias. Entón, aí xa estamos duplicando cargos, que o único que nos vai traer problemas é os árbitros. E digo vos por qué. Primeiro, porque imos ter o follón, como sempre, de que ao principio de temporada os equipos non teñen esa figura. Entonces, xa hai problemas. E outro tema é que é unha ficha máis que se cree con libertad de facer o que queira. Porque está pasando de equipos con fichas de preparador físico que non teñen preparación dese tipo, pero por ter unha ficha, por poder sentarse no banquillo, teñen esa ficha do tillero, ficha de delegado de campo, ficha de delegado de equipo. O que vai facer esa ficha, na miña opinión, o único que é traer máis problemas, é traer máis xente nos banquillos ou cerca deles que nos quenten máis o partido. É a miña opinión. E a nivel competitivo, desde a visión dun colexiado, que debemos facer? Eu partiría, obviamente, do fútbol base e quizá eliminaría as clasificacións. Non sei, algo que se me ocurre sería poder facer unha competición que non houvese clasificacións en toda a temporada e que ao final da temporada se reúnen os equipos involucrados nesa liga e que escollan que foi o mellor equipo desa temporada. E que non haxa un primeiro, un segundo, un terceiro, un cuarto, un quinto, un sexto, un sétimo, un último. Porque o que queda primeiro é moi feliz, pero o que queda último, os rapaces tampouco lles gusta quedar último. E obviamente para que haxa un primeiro tamén hai un último. Para mí habría que quitar esa clasificación innecesaria en categorías tan baixas. Creo que hai 10 personas que non están de acordo contigo. Sí, teoría. Unha cuestión aquí, Manolo Corredoira, mito del fútbol na Costa da Morte. Un apunte nada más a lo que dijiste. La figura que Silvia dice del delegado, que es el delegado del menor ante la violencia, no tiene licencia para sentarse. Es una persona que va a estar pendiente de que todo transcurra externo, dentro del club. É un cargo externo. Exacto, es dentro del club, es el delegado, digamos, del menor. É o xefe de logística. O delegado COVID no seu momento, pois eso igual é unha figura que vai existir dentro do club porque é obligatoria. Dentro dun equipo, pero non dentro dun partido. Alguén está dicindo por aí, co cal temos que pagar máis os clubes. No, en absoluto. Para controlar todo este tipo de información, porque os grupos de WhatsApp, pola lei, xa comentaste as cousas nas que estás traballando de la federación, si Manolo. A fin de semana pasada, domingo, xorouse en Aragón a nosa Champions, a competición que organiza a Real Federación de Fútbol, en este caso, a colaboración destinada con el Deportivo da Coruña, para xente con discapacidade. Foi un torneo precioso, me encantó. Fue el primero que viví, no había ninguna maldad, disfrutaron como enanos, como si fueran niños, hubo la medalla para todos y todos eran, al final, cuando recibían la medalla, eran campeones del torneo. Fue genial, no hubo clasificación así. El resultado lo que pasa, vuelvo a disfrutar. Yo entiendo que a todos nos gustará, yo creador, de 40 años de banquillo, y a todos nos gustará, evidentemente. Pero yo creo que en las categorías de base, benjamines, biberón, tenemos que concienciarnos
de que el niño tiene que ir a aprender y a disfrutar. Hay muchos niños que llegan a la categoría infantil y abandonan el fútbol. ¿Por qué? Eso es lo que tenemos que hacer. Última reflexión, Silvia. Bueno, eu premiaría, porque ao final están finalizados continuamente, eu premiaría polos reflexos a clubes, non? Pois que ao final hai os árbitros sempre premiados, o delegado... É costa no traballo encontrar. Bueno, eu, ao final, non premiado, ao final tamén sempre castigamos, ao final estamos na cultura de o mellor premiar a un público pouco movimento, Premio a mellor afición. Efectivamente, por ter cosas que... Máis competición. Profesor, casi me toca a mí rematar, entonces, casi digo, eu casualmente, nos últimos tempos, cando remato, cando teño unha charla para profesorado, os pais, no proyecto, me he puesto a nun instituto, xa non dou consellos de recomendación de recetas, poño deberes. E entonces lle pido, o sea, levo varios tacos de posit e reparto 2 posit para cada mamá, papá ou profe que ande por ali, e un bolígrafo. E entonces o salín teñe que poñer 2 corchos na salida e nun posit teñe que poñer 2 reflexións. Eu que me levo, pipa, e eu que vou facer, que compromiso vou adquirir eu. Non teño os posit, pero o levades para casa. 2 conclusións e 2 compromisos. Cada un de vos que vai facer. Porque non facemos nada, isto non vale para nada. Moitas gracias, Antonio. Moitas gracias, Silvia. Somos artistas que nos acompañamos, tenemos a todos los artistas del cuadro de teatro, tenemos a todos los ciudadanos. Tenemos el tiempo para dormir. Esperando que todos vayamos a cabo que algunas de las cosas que se mencionaron por este escenario
Me acuerdo de todos vos.